Axentes da Policía Local de Ribeira detiveron a un home con iniciais AIS despois de ser sorprendido no interior dun comercio da rúa Cristóbal Colón. O individuo accedera ao local despois de rebentar a porta do establecemento. No momento da detención mesmo chegou a ameazar e golpear a un dos axentes que intentaba detelo. Ao parecer este mesmo individuo intentara momentos antes entrar nun vehículo da empresa Urbaser, concesionaria do servizo de recollida de lixo e limpeza no municipio, e ao non ser capaz lanzou tamén unha tapa da rede de saneamento contra o escaparate dunha tenda e posteriormente golpeou tamén a porta do supermercado da esquina da rúa de Lugo con Rosalía de Castro, cortándose cando tentaba acceder ao seu interior. Por outra banda, na Pobra, a Policía Local en colaboración ca Garda Civil procedeu tamén á detención dun veciño do municipio de 20 anos de idade, acusado de 3 delitos, despois de agredir e ameazar ao seu pai e aos axentes que participaron no arresto. Durante o operativo retiráronlle tamén unha arma de aire comprimido para que non tiña licenza. Está acusado dun delito de atentado a axentes da autoridade, outro de resistencia grave e un terceiro delito de violencia no ámbito doméstico, polos que xa foi posto a disposición xudicial.